días, chámome Isaac e hoxe vou ser o seu home do tempo dende o IES Urbano Logris de Malpica para esta fin de semana. Na nosa estación meteorolóxica registramos unha máxima de 13,5 grados Celsius. Para o día de onte é unha mínima de 10 grados. Durante os últimos 5 días recollimos 30 litros por metro cuadrado. O ceo está moi coberto hoxe, tal e como podedes ver no vídeo que sacamos. Agárdase a curto prazo unha alternancia de ceos moi anubrados con momentos de nubes e claros. Haberá precipitacións todos os días. Ata o martes, en Galiza, continuarán as influencias das borrascas con ventos do sudoeste. Así que a probabilidade de precipitación será alta en xeral, con temperaturas suaves. Porén, as temperaturas serán normais para o período do ano, con máximas e mínimas que descenderán un chusquiño. Haberá vento forte do oeste dende o venres pola mañán ata o sábado pola mañán, pasando a ser forte do sudoeste o sábado pola noite. Os días pasados tivemos moito mar e continuaremos no día de hoxe, con forte marusía a mañá e media vaga a tarde e a noite. Como vedes, esta fin de semana haberá ocasión de rematar ese libro de Rosalía de Castro que tiñamos a medias e tomar un respiro mentres chove. Como sempre, os datos foron obtidos da nosa estación meteorolóxica de Meteo Galicia e de Aermet. Despídese o seu home do tempo, Isaac Piña Gómez. Hasta logo.